Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles Buster enamora son os animaliños. O amuleto da mala sorte. Chegas tarde. Splat está moi cabreada. Non terá pensado comerme, ou si? Calade ou papo vos aos dous. Este é Carlos, o sapo xigante, o meu asesor privado en todas as cousas desagradables. Saúdos, rapaces. Oi, que facemos aquí? Imos facer outro intento para librarnos dunha vez dese cadelo decrépito de Dougie. Pero sempre acaba volvendo. Mandámolo ao sol e volveu todo moreno. Onde encontraches estes dous idiotas? Non vos mandei que calase de la boca. Ou cando intentamos mandalo a Hollywood para ser unha estrela. Pero el non quixo marchar e deixar a Dumpster aquí. Acabouse, xa me fartei. Espera un momento. Aí está. Se conseguides que Dumpster marche da granxa, Dougie a ir con el. Pero nunca sabemos onde está. Ímolo saber con este aparello localizador que me prestou Carlos. Non imos dar encontrado a pelota no medio deste lixo todo. Non é lixo. Para min é moi importante. Importantes son os calcetíns que apestan. Ei, mola. Hoxe é venres 13. É mellor ter cuidado, porque pasan unha chea de cousas malas os venres 13. Pai, non nos irá comer ningún monstro, verdade que non? Era broma, é só unha parvada do supersticioso. Ei, aquí está! Vas ver agora. A xogar! Vaya, así que Dumpster é supersticioso, Daquela xa sei como librarme del. Non podo respirar. Ai. Espello, espelliño, quero saber onde ese balón de rugby vai caer. Ai, Dumpster, rompichesmo espello. Foi un accidente. Sí, Mulu, foi mala sorte. 7 anos de mala sorte, para sermos exactos. Non lle fagas caso, Dumpster, o que quere é meterche medo. Mira, é o que pon aquí. Romper un espello hache traer 7 anos de mala sorte. Oh, é certo. Que é esa cousa? É unha lista onde están todas as cousas que tes que evitar un venres 13. Pero son centos delas. Coa intención de axudarche, podoche vender este amuleto da boa sorte. E só che vai custar a alma. Quero dicir, que te podes facer con el de balde? Pero recorda que para que funcione e esteas a salvo, telo que levar sempre posto. Entendido? Non o poñas, Dumpster, non o poñas, non o poñas. Non o poñas, Dumpster, non o poñas. De acordo. Vou no poñer. Non sei que pinto eu aquí. Pero que che queda? O que? Nada, que teñades un bo venres 13. Non comer ningunha cascuda. A boas horas, hoxe xa comín 5. Pero queresme escoitar, Dumpster? Non pasar debaixo dunha escaleira. Ai! Dumpster, faime caso, do venres 13 non é máis ca unha atrapallada. Non mete a pata nun burato. Ai, axúdame, Dougie. Estou maldito ata non poder máis. Ai! Xa sei como facer para que non penses máis nestas parvadas. Marchando o teu favorito, unha morea de trebos ao vapor. Un trebo de 5 follas. Isto tamén trae mala sorte. Ai, estou maldito. Non estás maldito. Di o que é estúpido. Grazas, era o que intentaba dicir eu. Agora está chovendo por min e non hai ningunha nube no ceo. Estaba das mala sorte, pois daquela, fora. Estou a punto de gravar unha sección de cociña e non quero que ti me acabes con ela. Isto é unha tolería. Vai onde vai a mala sorte. A ver, segue. Gilly, ei! Nada de correr polo set. Rod, Ras, acaba de sair da de Gilly. Está todo no seu sitio. Recibido, Sierra Papa Lima Alfa Tango. Como faz para non enganarte ao dicilo? Pero queredes calar dunha vez. Dougie aínda está con Dumpster. Sí, Sierra Papa Lima... Ai, para de peteirarme. Moi ben, Dumpster, estupendo. Queres perder o tempo evitando escadas? Ui, varios centos de miles de escadas. Isto é unha tolería, estou acabado.
Non te chegues a min, dou mala sorte. Ti és parvo! Así se fai, cara danciño. Era unha broma, meu. Ei, espera aí. Home, por favor, era broma, Dumpster. Veña, rápido, rápido, hai que apurar. Ai, estou maldito. Ai, estou maldito. Ai, ai. Ai, ai, ai. Benvidos ao restaurante de Gili. No programa de hoxe temos... Un bovino idiota montado nun tractor! Iso foi culpa miña. Non, foi culpa da fada dos dentes. Debes de ser o animal con máis mala sorte do mundo. Como quedes aquí moito máis tempo, acabarás destruindo a granxa toda. Vas ter razón. Que é o que pasa? A que ven todo este balbordo? Perdoade, rapaces, pero xa non vos tedes que preocupar máis pola miña mala sorte, porque marcho daqui. O que? É o meu mellor amigo. Pero ten que ser. Mira todo o que fixen. Estou maldito. Pois logo marcho cando a ti. Ides marchar os dous da granxa. Onde vai o meu amigo, vou eu tamén. Oíchelo, van marchar. Misión cumprida. Adeus, Dougie. Eu non quero que marchen Dougie e máis Dumpster. Isto non hace lo mesmo. Non, tes razón. Así haberá paz e tranquilidade. E seguramente viviremos todos máis tempo. A ver, pensa, vello. Ten que haber algunha maneira de acabar coa mala sorte de Dumpster e impedir que marche. Un trofeo por conseguires máis trofeos, Dumpster. Deixa aquí este lixo todo. Non podo, xa bastante difícil é deixar a granxa e todos os meus amigos. O mellor non o tes que facer. Genial. Como? Destruindo todas as túas posesións materiais. O que? Non podo facer iso. Telo que facer. Se ti estás maldito, todas as cousas que posúes están malditas tamén. Ai! Veña, Dumpster, é para que poidamos quedar na granxa. Seguro que vai dar resultado. É a túa única esperanza. E para onde vai levar todo este lixo? Non é lixo, estamos. Que aparte dai todo o mundo. A ver, dado que son un galo adulto e ademais un pirotécnico experimentado, vou asumir eu o control deste lume. Pero vos, rapaces, nunca xamais debedes intentar facer isto. Vai. Oídelo. Sí, Drumstick. As miñas cousas preciosas. Oh, lixo cheirento. Por centésima vez, que non é lixo. Cara ao ceo tes agora que escapar e levar canda ti a maldición de Dumpster. Dougie non tardará en marchar. Despois o que teño que facer é librarme do resto deses animaliños cretinos e a vida volverá á normalidade. Non contes con iso, gatiña. O galo vello intenta salvalos. E como non recupero o meu aparello localizador, Splat vai acabar esmagada. Splat! Capichi? Vaite, mala sorte! Vaite! Dumpster, botaches ao lume todas as cousas que posuías. Todo menos o meu amuleto da sorte. Tira con el, rápido! Non podo, con ele estou a salvo. Con el és un escravo. Tira ao lume! Tira, Dumpster, rápido. De acordo, quero ser libre. Mirade todos, acábame de chegar o espello novo. Ei, mira, non rompeu. Como se pode ser un can tan guapo? Así que desapareceu a miña maldición. Sí!
Estás curado. Daquela podemos quedar na granxa. Como non encontremos ese localizador? Carlos vai facer un abrigo de pel co meu peleño. Encontreino! Encontraino eu! Ai, que bruto é isto? Uau, Dránstico, teu ritual foi alucinante. Ti és un bruxo. Non, inventeino todo. O qué? As explosións non eran máis que a todas as cousas cheirentas de Dumpster ardendo. Dixéchesme que me tiña que desfacer delas para librarme da maldición. Estaba todo na túa cabeza. A mala sorte, se existise semellante cousa, podelle pasar a calquera, igual que a boa sorte. Non o perdiches todo, compañeiro. O meu balón! Ei, corre para lá, voucho a revolar. Que torpe é. Non me digas que agora Dougie vai destruir a granxa coa súa mala sorte. Tranquilidade, eu non creo nesas cousas. A única superstición que teño é a de que nunca se che cruza un gato negro no camiño. E tendo en conta que aquí non hai gatos negros, pareceme que estamos bastante... Vivían na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión. Moi ben o vas pasar.